chama a quinta e última sesión do ciclo de decrecemento que organizou o Ateneo Atlántico de Vigo xunto coa Rede para o Decrecemento do EU Navia, Galiza e o Bierzo. En ambas isto non debe estar conectado. Non debeu de conectar o sonido, rapaz. Conectou, non? Sí? Bueno, entón este podemos quitarlo. Bueno, o mellor é que son eu que teño pouco folgo. Bueno, como vos decía, aproveito tamén esta ocasión para agradecerlle a todos os que me estuestes aguantando a presentación destas xornadas e as dúas organizacións ás que pertenzo pola confianza que depositaron en min para levar isto adiante. Despois dun amplo repaso polas implicacións que a emerxencia climática e o esgotamento de recursos xa están amosando de xeito feroz nas nosas vidas, hoxe imos a pechar este ciclo abordando o decrecemento. Cales poden ser as alternativas e solucións a implementar fronte a esta crise. Para falar do decrecemento temos con nós a Miguel Anxo Abraira, presidente da Rede para o Decrecemento, quen xa moitos de vós coñecedes polas súas actividades e polo seu traballo para o decrecemento racional e posible, moi bo coñecedor desta terra nosa pola que tanto leva traballado. Tamén está con nós Mario Pansera, que tamén moitos de vos xa coñecedes, que é un investigador incorporado a ECOVAS mediante unha beca do Consello Europeo de Investigación que lle permitirá levar a cabo un proxecto de investigación durante 5 anos na Universidade de Vigo. Un proxecto que pretende demostrar que unha sociedade pode prosperar sin un crecemento económico constante e, como tantas veces lle teño escoitado afirmar a Miguel Anxo, sin deixar de ser por eso unha sociedade máis humanizada e feliz. É dicir, que hai unha conexión entre os dous ponentes, como vades a observar. Direivos un dato curioso sobre Mario. Aínda que se licenciara en Enxeñería de Telecomunicacións, como el mismo dixo nunha ocasión, el desarrollo tecnológico que a primeira vista parece un proceso neutral e apolítico está fundamentalmente marcado y definido por los valores, las ideologías y las visiones del mundo, de las personas y de los grupos de poder que diseñan los sistemas tecnológicos. Estos valores, que están incrustados en la tecnología, terminan siendo determinantes para definir el tipo de sociedad en la cual vivimos. Esta convicción levouno a diversificar o seu desenvolvemento profesional e, tras o doutoramento, fixo unha estancia postdoctoral en Bruxelas coa bolsa Marie Curie. Traballou na Universidade de Bristol nas liñas de innovación responsável e innovación para a sostenibilidade. Con ese convencemento de que non todas as tecnoloxías son compatibles con calquer tipo de sociedade e viceversa, desembarcou no traballo de investigación na Universidade de Vigo, tras participar en importantes proxectos centrados no concepto de responsabilidade no desenvolvemento e gobernanza da ciencia e a tecnoloxía nas institucións científicas europeas. Xa pasou tamén pola Universidade de Barcelona. Pero, posto que realmente saben do tema que imos a tratar hoxe son os nosos ponentes que temos aquí, aos que despois podedes e debemos todos participar nun debate activo ao remate da súa exposición. Comeza entón Mario Pansera, que a primeira parte da exposición. Podo quitar a mascarilla? Sí. Bueno, boas tardes, noite a todos e todas. Vou intentar falar galego. Ainda teño un galego un pouco portuñol trapalleiro, así que si algo falla, me tenéis que perdoar.
Bueno, hoxe o que quero falar é máis ben o enfoque do grupo de investigación que acabamos de crear este ano. E antes de falar de crecemento, me gustaría falar máis ben dos que son os motores do crecemento, non? Entón, me gustaría empezar a unha reflexión con todos e todas a partir da idea de tecnoloxía e de... Como yo si me pongo aquí, todo el mundo escoita, ¿me escoitáis? Podes coller un micro, Porque si no, no pode... Toma. Sobre a idea de tecnoloxía e de innovación. Bueno, para empezar, quero enseñar aquí a página do grupo. Hai xente aquí do meu grupo e seguramente eles e elas despois querrán falar un pouco das súas investigacións e pesquisas que estamos levando a cabo en conxunto. Si tendes curiosidades para ver os traballos que facemos, esa é a página do grupo e podéis preguntarnos a nós despois da charla. Somos un grupo que estamos entre, creo que agora chegamos a 13 persoas, un grupo moi variado, hai xente de toda Europa, de Inglaterra, de Alemania, xente de España, eu son italiano, e a idea central é un pouco de investigar non solamente o que é a idea do decrecemento e de que quere decir prosperar sen crecer, sino como podemos ser unha sociedade creativa e innovadora sen crecer, ou por lo menos sen incrementar, sen esa obsesión de incrementar a productividade e os ingresos económicos, non? O crecemento material. Entón, a primeira palabra, estou seguro que a xente do meu grupo xa está farto desta presentación porque xa vi unas cantas veces. A primeira palabra clave que eu quero poñer na mesa do debate hoxe é esa idea de innovación, non? Eu supoño que todo o mundo máis ou menos ten unha idea de que é esa innovación, non? Esta idea é positiva. Eu non creo que ninguén aquí ninguén aquí teña unha idea negativa de que é o proceso de innovación, non? Que é innovar? Que quere decir innovar? Unha pregunta para o público. Facer cousas de outra maneira. De outra maneira. Pero agora facémoslo de outra maneira, unha maneira nova. Pero esta maneira nova é mellor ou peor? A ver, debería ser mellor, pero se metes tecnoloxía que contamina a saco, pois a fastidiamos. Vale, pero normalmente todo o mundo temos esta tendencia, ¿no?, de pensar que as cosas novas, sobre todo cando falamos de tecnoloxía, é sempre mellor, ¿no? Un novo modelo de iPhone é sempre mellor, ¿no? Debería sempre mellor. O sea, a xente anhela, inspira, ¿no? Se inspira ao novo como algo bo, mellor, ¿no? Entón, a innovación sempre está asociada con unha idea positiva. Bueno, aquí nesta foto, aquí temos uno que se considera o pai da innovación, por lo menos a nivel académico, ¿no? do pensamento, do debate sobre a innovación, que é Joseph Schumpeter, que é un economista austríaco naturalizado norteamericano, que na década dos anos 30, 40, era un bo observador do capitalismo. Entón, él, formado con estudios clásicos, donde se decía que o desenvolvemento humano e a natureza do capitalismo está basado no capital e no traballo, él non estaba perfectamente de acordo con esta idea e entón enfocou a súa pesquisa na idea de innovación tecnolóxica. Él dixo que o motor verdadeiro do capitalismo non é o capital en sí mismo, sino a capacidade de creación de nova tecnoloxía, ¿no? Que él chamaba este proceso destrucción creativa. Entón, para mí eso é fundamental porque é un oxímoro, porque ten creatividade, que é unha palabra xunto con innovación que normalmente nos asociamos con de un xeito positivo, ¿no? Como algo positivo, pero tamén a palabra destrucción, que é algo como negativo. É exactamente o que fai a innovación, o cambio tecnolóxico. Cada vez que nos introducimos unha innovación, que pode ser, por exemplo, o teléfono ou o móvil, o que facemos é todo o que a maneira de facer antigas se volven obsoletas, entonces destruímolas, ¿no? Para facer algo novo, ¿no? Entonces o proceso de innovación, de creación de nova tecnoloxía, non é simplemente un proceso de creación de cosas novas, tamén é un proceso de destrucción. Entonces, si por un lado tenemos algo positivo, por el otro lado avanzamos destruyendo,
¿no? Bueno, y aquí se engancha el tema del decrecimiento. Nosotros hemos llegado a un momento donde el sistema capitalista o sistema de producción capitalista es tan eficiente, tan bueno, ha llegado a un nivel de programación científica de la mejora de la eficiencia, que esta manía, este mantra de creación destructiva hemos llegado a ponerlo en el centro de la planificación económica, política, incluso en el mismo imaginario de las personas, ¿no? Las personas se esperan que o año que ven vamos a poder resolver el problema del cambio climático con nuevas tecnologías, que vamos a poder desenvolver tecnología que van a poder resolver problemas como o plástico o microplástico en los mares. Y, o sea, vemos la tecnología como de un objeto muy esperanzador, ¿no? Tenemos asociado una esperanza positiva. Pero al mismo tiempo, o que no llevó al desastre ecológico, al cambio climático, es la misma tecnología, el mismo proceso de creación destructiva. Que no es simplemente no es simplemente, digamos, una característica menor del sistema de producción capitalista, es el eje central. O sea, el sistema no puede existir sin crear cosas nuevas. ¿Por qué? Porque cada vez que yo estoy invirtiendo en el desenvolvimiento de un nuevo producto, lo que me espero es ganar dinero, ¿no? Entonces, ese proceso nos lleva a una, digamos, a una carrera continua hacia algo nuevo. Entonces, ¿cuál es el problema de esto? Bueno, el problema es evidente, ¿no? Bajo nuestros ojos. Tenemos un problema con los ecosistemas, estamos rompiendo las cadenas que rigen la vida, ¿no? Entonces, yo con ustedes hoy quiero hacer una reflexión sobre el tipo de innovación y tecnología que podemos pensar para volver a sociedades compatibles con los ecosistemas y con la vida de las sociedades humanas. Yo creo que la idea de innovación como destrucción creativa no es posible, y sobre todo porque tiene dos problemas asociados con él. Vamos a ver muy rápidamente. O primero es lo que se llama determinismo tecnológico, ¿no? Y el segundo es lo que se llama productivismo. Entonces, estas dos ideas, la primera que dice que la tecnología o el desenvolvimiento de nuevas tecnologías siempre es bueno, siempre lleva algo positivo. Y la segunda idea es que este proceso de desenvolvimiento que otras personas y que comúnmente llamamos progreso es ineluctable, es inevitable, es imparable. Y muchas veces que falo incluso con mi padre, he dicho, bueno, tenemos que decrecer. Entonces la primera cosa que me dicen, mi padre dice, vale, entonces tú quieres voltar a las cuevas, ¿no? Esa es la crítica común, ¿no? ¿Por qué? Porque ya tenemos como asumido que... ¿me escucháis todo? ¿Puedo abandonar esto? Que el desenvolvimiento de la ciencia y de la tecnología es algo imparable. Es algo que está ahí. Vamos, es como casi una religión, ¿no? Entonces tenemos que avanzar siempre, porque la humanidad, digamos, no puede ir atrás. El primer problema es que no es así. Las personas que estudiamos el desenvolvimiento de la tecnología desde el jeito de la sociología, de la innovación, de la ciencia, sabemos muy bien que la tecnología no funciona así. O sea, no funciona con un desenvolvimiento lineal, ¿no? Entonces, desenvolver una tecnología, luego ven una nueva mejor, luego una nueva mejor. No funciona así. Las sociedades capitalistas innovan de forma cíclica. Hay momentos donde hay periodos donde la innovación o avance es muy rápido porque hay un descubrimiento científico, entonces se van acumulando cosas, pero luego hay momentos de estancamientos. Entonces, la senda de evolución y de desenvolvimiento de la tecnología no es lineal. Primer problema. Entonces, la tecnología no es un proceso irreversible. Os vamos a hacer un ejemplo. Que yo siempre hago, que es el ejemplo de los coches voladores. Si la gente que vivía en los años 50, una época de enorme explosión de tecnología, sobre todo del espacio, ¿no? La carrera del espacio entre la Unión Soviética y Estados Unidos, era un momento donde todo el mundo se esperaba
que en los años 2021 estuviésemos volando en coches voladores, ¿no? Incluso las pelis de la época, hay entrevistas y artículos científicos y de magazines populares donde se ponía, en 2020 seguramente vamos a tener coches voladores y no vamos a necesitar ascensores. ¿Qué pasó? ¿Tenemos coches voladores? No. Lo que pasó que en este momento la industria americana estaba toda volcada para competir en contra de la Unión Soviética, ¿no? Entonces todo el desenvolvimiento de la tecnología de espacio estaba, digamos, para ganar el comunismo, ¿no? De forma también simbólica a través de la tecnología. El sistema capitalista mejor es capaz de desenvolver tecnología de forma más eficiente que los comunistas. Vale. Luego, cuando en los años 80 y 90, o sea, a loita en contra del comunismo termina, también cambian las agendas tecnológicas. Entonces Estados Unidos para de invertir de forma muy contundente en la industria espacial y se pone a trabajar en Internet. Entonces tenemos el desenvolvimiento de la electrónica, las comunicaciones. Entonces, quiero decir que o proceso tecnológico, de avance tecnológico, progreso tecnológico, depende mucho de las contingencias políticas, económicas y sociales de una época. Eso es determinante. Entonces, primer mito, o mito de determinismo tecnológico. La tecnología no desenvuelve de forma lineal. Segundo mito, las cosas nuevas siempre son buenas. Aquí no lo tengo que convencer, porque seguramente aquí la mayoría de la gente que está aquí está convencido que la tecnología nuclear no es un avance positivo. Podemos hablar de las redes sociales, por ejemplo, que tienen impactos tremendos sobre el nivel de atención de las personas nuevas hoy en día, o los organismos genéticamente modificados, y podemos pasar un montón de ejemplos de tecnología nueva que ha creado más problemas de los problemas que intentó ayudar. Entonces, ¿por qué? Porque en realidad, cuando estamos hablando de tecnología, en realidad estamos hablando de valores. Entonces, también es otra slide que utilizo mucho, que es una persona que vive en la Rúa, que yo me encontraba cuando iba a trabajar en Bristol. Entonces él pedía una moneda, pero no una moneda, él pedía una moneda para hacer las cosas que tú querías. Entonces, ¿cómo quieres que voy a gastar esta moneda? En marihuana, en cualquier tipo de droga, en comida, en sexo, ¿no? Desde ti eliges o que quieres hacer con esta moneda, o que yo tengo que hacer con ella. La tecnología es lo mismo. La tecnología tiene que ver mucho con el futuro que nos como sociedades queremos crear y que queremos imaginar. Y esto es una visión, una perspectiva completamente distinta de pensar que el desenvolvimiento tecnológico es determinista y solamente tiene una senda, un camino, ¿no? Esto, pero también tiene una consecuencia muy importante. Quiere decir que nos como sociedades, nos como comunidades humanas, podemos escoger el camino que queremos hacer. Y eso depende también del tipo de tecnología que queremos utilizar para crear el futuro que deseamos. Entonces, para conectar estas ideas con el tema del decrecimiento, voy a hablar súper rápidamente de dos personas que a mí me han cambiado, digamos, a mi perspectiva da idea de tecnología, que son Ivan Illich y André Gortz. O primero, ya veo que la gente ya conoce esos nombres, ¿no? Creo. Bueno, primero una persona bastante peculiar, filósofo, sociólogo, economista, no se sabe cómo es, cura también. El segundo era un periodista, sobre todo periodista y filósofo francés. Los dos, de forma, digamos, casi paralela, desenvolvieron esta idea de tecnología convivencial, yo creo que se podría trasladar. O sea, la idea de que la tecnología sirve no para aumentar la eficiencia, no para destruir lo antiguo, no para crear cosas nuevas para que todo bello sea obsoleto, sino para trabajar con la gente, ¿no? Para cumplir necesidades básicas de las personas y sobre todo para que las personas trabajen juntos. O sea, una idea de tecnología para, digamos, para crear comunidades en vez de destrozarlas, ¿no? Voy a hacer un ejemplo de esto.
porque no quiero que sea una charla, digamos, que quede aí, no nivel teórico. O exemplo, e logo termino, porque eu creo que o exemplo se enganchase moi ben con o tema de que vai a falar Miguel Ángel. É o caso do Lucas. O Lucas era unha empresa, era un conglomerado de empresas que a finales de los años 70 en Inglaterra, en el Reino Unido, entra en crisis. Eles facían motores para aviones de guerra. Entón, a finales dos anos 70, a empresa entra en crisis, queren facer un ERTE, queren echar a maioría dos traballadores e traballadoras, e os propios traballadores e traballadoras se xuntan e dicen, nos temos capacidades para construir motores de aviones, pero as mesmas capacidades poden servir para construir paneles eólicos, palas eólicas, paneles fotovoltaicos, incubadoras para niños. Entón, se xuntaron e durante un mes, a través de un debate horizontal y democrático, sacaron un plan de más de 100 innovaciones y productos alternativos que ellos, con sus capacidades y dentro de sus fábricas, podían empezar a fabricar mañana, hoy. No ocuparon las fábricas como se solía hacer en los años 70. Ellos optaron por una solución alternativa, en el sentido que fueron allí con un plan económico y tecnológico. Y la idea era, o eslogan, era We want socially useful work. O sea, queremos que nuestro trabajo tenga una utilidad y tenga un sentido, y sea para la sociedad. No queremos hacer aviones de guerra, queremos hacer incubadoras, máquinas de diálisis. De feito, o plan, que está libremente, se puede descargar en internet, está cheo de tecnologías que ahora son de uso común, como la bomba de calor, por ejemplo, o diseños de paneles solares o sistemas térmicos para calentar agua, que digamos que en muchos casos fueron reutilizados después. Lo que pasa es que la cosa interesante aquí era que no solamente ellos abogaban a otra manera, otra visión de una tecnología que no fuese, de innovación tecnológica, que no fuese a servicio de aumento de la productividad, sino que este aumento de productividad tenía que ser o centro do debate democrático dos traballadores e das traballadoras, que tenía o dereito de elegir como innovar e para qué innovar. Un cambio completamente, digamos, una revolución copernicana, si pensamos na idea da empresa vertical de forma piramidal, donde hai un consejo de administración que decide a estrategia, ¿no? Este año vamos a invertir en un nuevo modelo de iPhone. Este año vamos a invertir en un nuevo modelo de lavadoras, porque tenemos que competir, ¿no? Otra vez, es un mundo al revés. Son los trabajadores y las trabajadoras que toman las rendas, no sé si es así, ¿vale? Toman las rendas del proceso productivo y nosotras y nosotros decidimos qué vamos a hacer con aumento de la productividad, ¿no? Aumento con tecnología que queremos desenvolver. Entonces es como un sistema de repolitizar o sistema de producción. Do tanque a máquina agrícola, por ejemplo, ¿no? Aquí podéis, si estáis interesados en el plan, se puede descargar simplemente con googlear Lucas Plan. Y esto tiene que ver mucho, bueno, aquí termino, con el tema del crecimiento. En el sentido que, si nos queremos pensar, imaginar organizaciones humanas que sean creativas, tenemos que sean creativas dentro de un modelo post-crecentista o incluso decrecentista. Tenemos que pensar nuevas maneras de pensar a innovación y a tecnología. Que no esté a servicio de un aumento de la productividad y una eficiencia, sino que este aumento de productividad sea, digamos, el objeto de debate democrático de las personas que trabajan en las organizaciones. Esto, digamos, no es nada nuevo, ¿no? En los años 60 y 70, incluso aquí en España, en la época de la República, se faló muchísimo del tema de la organización entre las fábricas, ¿no? Lo que pasa es que yo creo que estamos en una emergencia climática donde tenemos que hacer un paso más adiante. O sea, enganchar esta idea de autogestión con la idea de una reducción planificada, planeada
racional do nivel do consumo, ¿no? Que é un pouco a idea que está un pouco tamén detrás do crecemento, mantenendo niveles de bienestar decente. Termino, eu penso que unha boa introducción ao que va a decir Miguel Ángel. Vale, pois toma a palabra Miguel Ángel. Ben, eu agradecerlle ao Ateneo e a Remedios o esforzo que leva feito nestas xornadas, non? Non sei se todos e todas as que están aquí participaron como público nestas xornadas, pero creo que foron as xornadas aquel que asistiu que si es puido ter sacado moito proveito, non? Agradecer tamén a Mario a súa intervención e que sexa en lingua galega, é moito de agradecer, non? Porque ainda temos moitas persoas que na propia Galiza pois parece que teñen dificultades para falar no noso idioma e vemos como persoas que veñen de fora pois en pouco tempo son capaces de manexarse de xeito fluido, non? Moi ben, Mario. É de agradecer. Eu vou empezar cun dito que hai en Arabia Saudí, que é o principal produtor de petróleo no mundo, non? Que enlaza un pouco co que viña dicindo Mario. É un dito que ten máis ou menos 30 anos ou algo máis, e que dice o seguinte: os nosos pais andaban en camelo, nós andamos en coche, os nosos fillos andan en avión e os nosos netos volverán a andar en camelo, non? Isto quer dizer que os recursos petrolíferos simplemente son para un tempo histórico da humanidade, que é o que se analizou un pouco na primeira charla deste ciclo de decrecemento por medio de Joan Doldán, non? É dicir, ao que estamos asistindo nestes momentos de incremento do precio da electricidade, do gas natural, non é algo inesperado, é algo que se sabía que ia suceder e polo tanto totalmente previsible, non? É o que ademais previsible as consecuencias máis ou menos políticas. En esta ocasión, este ano, ten unha peculiaridade que normalmente cando se producía escasez ou subida de precios nun dos combustibles fósiles, fose o carbón, fose o gas natural ou fose o petróleo, pois a mellor os outros non tiñan ese incremento de prezos. Se subía o carbón, a mellor, pois non subía o gas natural, ou se subía o gas natural, non subía o petróleo. Nesta ocasión, este ano, por eso é tan novedoso, estamos falando, estáse dando a subida do precio de todos os combustibles fósiles. Porque, como xa dixo Joan Doldán, non é que se vayan a acabar, pero empeza a haber escasez. E é distinto ver o mundo ou ver unha mesa sabendo que temos de comida de sobra para todos que ver unha mesa sabendo que se non apuramos a comer, ao mellor quedamos con fame. Eu creo que nestes momentos o mundo a respeito da enerxía está xustamente nesta situación. Non é que non haxa petróleo, non é que non haxa carbón, non é que non haxa gas natural, senón que empeza a haber escasez, porque hai máis demanda que oferta de todos estes produtos. Por iso, por un lado, pechan as Pontes, fai uns meses dixéronnos que pechaban a central térmica das Pontes e nestes momentos están reabrindo a central térmica das Pontes porque o gas natural non se sabe realmente o que vai suceder, porque o gas natural que chega ao Estado español ven principalmente de Arxelia e chegaba, a maior parte do que chega da Arxelia chegaba a través do gaseoducto que pasa por Marruecos e o 1 de novembro foi pechado por cuestións de carácter político, pero non só de carácter político, senón porque Arxelia cada vez conta con menos gas, porque superou ao 50% da situación, o mesmo que sucede en Rusia. Eu creo que o que dicía Mario ten que ver un pouco con ese mito de progreso e de modernidade que tan instalado está na sociedade. E é lógico que estea instalado, porque desde o 1750 a humanidade a nivel tecnolóxico, a humanidade a nivel material mellorou dun xeito bastante abrumador, cando menos unha parte do mundo no que nos situamos, que é o rico occidente, non? Tamén é certo que medramos nese nivel de vida material a custa de aproveitarnos dos recursos do tercer mundo e a custa tamén de aproveitarnos dese traballo invisible que fan moitísimas ou que
casi todas as mulleres ou a totalidade das mulleres, non? Eses dous elementos son importantes para entender tamén o modelo social no que estamos, en como se imbrincou no poder este concepto de progreso e de modernidade, como se imbrincou no poder o capitalismo neoliberal no que estamos instalados. Se non houvese esa abundancia de enerxía que se empeza no 1750 no Reino Unido coa explotación masiva do carbón, realmente non estaríamos na mesma situación. E se tamén se tivera en conta o traballo das mulleres, tampouco estaríamos nesta mesma situación, ese traballo invisible que fan mayoritariamente as mulleres na función dos cuidados, non? Que sería da sociedade sen os cuidados da infancia, ou das persoas maiores, ou das persoas enfermas, non? Porque é moi fácil ser unha persoa adulta na forza da vida, é relativamente fácil viver, non? Pero cando vamos enfermando, vemos que sin ese apoio, sin eses cuidados, non somos nada, non? Como di Yayo Herrera, este mundo está pensado para os BBVA-H, blancos, varóns, adultos, burgueses, non? Tan fácil para tamén, non? Entón, como ben dicía, no 1750, debido á crise da madeira que se dá no Reino Unido, a crise da madeira é que os no Reino Unido talan todos os bosques para quentar as súas casas, entón quedan sin leña, e teñen que empezar a aproveitar outro recurso enerxético que xa se sabía que existía, que estaba debaixo da terra, que é o carbón, e que utilizaban os pobres, as persoas máis pobres, máis humildes, para quentar as súas casas. E os ricos utilizaban a madeira porque esta non ensuciaba tanto as casas e o carbón sí. E hai un problema cando empezan a aproveitar o carbón, e é que se lles inundan as minas. Entón hai aí un señor que lle chaman o señor Cook, que inventa o motor de vapor para bombear a auga e sacar a auga das minas, non? Un pouco máis adiante somos capaces dunha enerxía que tamén sabemos que existe, que é o petróleo, pois facer un motor de combustión interior, os coches, non? Aí xa cambia absolutamente todo. Pasamos durante bastantes décadas a ter cada día máis enerxía que o día anterior, cada día máis enerxía disponible para consumir que o día anterior, non? É dicir, en vez atopámonos coa mesa chea de comida, pero o día seguinte, en vez de haber menos comida, hai máis comida. E ao día seguinte atopámonos con máis comida que o día seguinte. Esa é a opulencia, non? O gran desfase, o gran desbarre que nos pode permitir saber que nunca vamos pasar fame porque temos comida abundante e ademais barata, porque podemos collela. Hai un pequeno impás nos anos 70 nos Estados Unidos, que cando esgotan o seu petróleo e cambia a política internacional dos Estados Unidos e empeza unha faceta profundamente imperialista de destruir aqueles estados, aqueles gobernos donde hai petróleo para poder poñer gobernos títeres e poder roubalo facilmente. Podemos falar da guerra de Libia, de Irak, etc., non? Da guerra do Golfo, todo isto, non? Entón, nos anos 70 hai para min dous puntos de inflexións importantes. Un deles é o estudio da Universidade de Massachusetts que se titula Os límites do crecemento, onde di claramente xa que se sigue vivendo, ou se sigue, mellor dito, expoliando a naturaleza, e se siguen consumindo os recursos ao nivel que se están consumindo naquel momento, aproximadamente nos principios do século XXI, entre principios e mediados do século XXI, cito nestas datas destas décadas máis ou menos, pois sobardarase a capacidade e a cousa fará paz, non? O mesmo, tanto no aspecto medioambiental como no tema dos propios recursos, non? Nos anos 70 tamén o filósofo Jean Latouche empeza a dicer que ese mundo que está construído baseado en que cada vez temos que viver con un nivel de vida maior, consumir e tirar, e que ademais temos que estar obsesionados por ese concepto de progreso que parece ser que se basa en facer estradas, en facer cousas, en facer supostamente melloras, sin ter en conta o medio ambiente, sin ter en conta as persoas que viven neses territorios, non nos fai felices. Que o que nos fai felices non é o nivel de vida, senón que a calidade de vida, que é o diferencio entre nivel de vida e calidade de vida. Nivel de vida sería aqueles bens materiais que temos, non? E que podemos acceder a eles, non? Pero, sin embargo, a calidade de vida sería aquilo que nos permite gozar da propia vida, non?
nese aspecto podemos poñer as boas relacións familiares, as boas relacións de veciñanza e as boas relacións de amizades, porque o que realmente nos convirte en persoas é socializar cos nosos semellantes. A diferencia con outros animais, nós non somos persoas se non socializamos con outras persoas. Ni sequera somos capaces de andar de xeito bípedo, ni sequera somos capaces de comunicarnos con outros semellantes se non se nos ensina, se non aprendemos a falar. É dicir, somos un construto social e non somos un construto simplemente biolóxico, non? Isto é moi importante, ao meu entender, telo en conta, porque a sociedade que temos, o mundo no que vivimos, construímolo todos os días, construímolo co debate e construímolo coas nosas decisións unipersoais e, sobre todo, coas nosas decisións colectivas. Serge Latouche defendía nese pequeno tratado de crecemento que, ademais, o Occidente lle debe moito ao terceiro mundo. É que, se realmente buscamos o internacionalismo, se realmente buscamos a xustiza social, tenemos que ter en conta que non podemos seguir expoliando eses recursos desas poboacións, desas persoas para o noso único e exclusivo beneficio. E que, ademais, tamén teremos que ter en conta as persoas. E eu creo que é importante repensar o mundo, porque xustamente, como ben dicía, no 1750 iniciase un novo paradigma, que é a Revolución Industrial. Pero nestes momentos a Revolución Industrial está en xogo, está, mellor dito, en entredito. Está en entredito porque o que a sustenta, que son os recursos enerxéticos, están no seu declive, e porque, ademais, ese tecno-optimismo que nos queren vender o New Green Deal, de que todo se vai solucionar con tecnoloxía, tampouco é posible, porque sería necesario, como dice Alicia Vaquero, a existencia de outros 3 planetas máis para poder conseguir todos eses elementos raros que son precisos para facer toda esa tecnoloxía, para facer os eólicos que están implantando por toda Galiza. Necesítanse terras raras, necesítanse elementos moi escasos, e para iso necesítanse moita enerxía para mover toda esa terra e poder extraer eses elementos raros. A eficiencia enerxética, moitas veces, que é algo que nos venden como a panacea, canto máis eficiente enerxéticamente é unha cousa, máis deseficiente en termos de materiais. Unha bombilla incandescente normal utiliza 3 materiais, e, sen embargo, unha bombilla LED destas que puxo Abel Caballero para dicer que ten unha cidade moi bonita, Vigo é bonita sin luces, é máis bonita sin alumado, de Nadal, pois necesita hasta 12 elementos de terras raras, non? Por lo tanto, é profundamente deseficiente. Salía estes días unha noticia onde dicía que un coche eléctrico, que Alicia Vaquero define como unha mina de terras raras andantes, precisa recorrer 200.000 kilómetros para igualar a un coche diésel ou de gasolina de combustión interna para igualar a enerxía embebida. Que é a enerxía embebida? A enerxía que se consume para construir unha cousa. Para construir un coche diésel ou un coche de gasolina, consúmese unha enerxía no proceso de extracción de materiais, no proceso de fabricación, no proceso de fundición. Pois para facer un coche eléctrico mismo, pois para igualar a saída, o punto de saída de enerxía embebida consumida por un coche tradicional e a un coche eléctrico, o coche eléctrico necesita recorrer 200.000 kilómetros. Non é nada, non? Entón eu creo que xustamente diante desta situación que todos empezamos a visualizar, non? Que ademais é perigosa, porque, como ben dicía Begoña de Bernardo na charla de aquí, comemos petróleo, porque a maior parte da produción de alimentos depende da produción do petróleo ou de derivados de petróleo, ou do transporte que se move con petróleo, ou da conservación por frío, que é principalmente petróleo, porque a enerxía eléctrica ou carbón, porque a enerxía eléctrica síguese producindo maioritariamente a nivel mundial con enerxías fósiles. Galicia é unha pequena excepción, xa que ten unha fonte de enerxías renovables bastante alta, da cal, por desgraza, pouco se aproveita a sociedade galega, non? Entón, ou somos capaces de repensar a sociedade, ou senón corremos riscos graves, non?
Por un lado, véndenos o New Green Deal, que é iso de que todo se vai solventar de xeito fantástico e maravilloso con tecnoloxía, pero ao final parece que están tomando outro tipo de medidas, que son medidas que algúns definimos como ecofascistas. Son medidas que son bio, pero que no fondo o que buscan é beneficiar unha pequena clase social en detrimento da inmensa maioría das persoas. Explícome. Se nós pensamos que é posible que todos os que temos un coche aquí de combustión interna, un coche normal, vamos poder ter un coche eléctrico, estámonos mentindo. Non é posible materialmente e non é posible económicamente. Entón, a defender o coche eléctrico e que se financie con cartos públicos o coche eléctrico e que se financie con cartos públicos as electrolineras é unha medida hasta certo punto ecofascista, porque nós o que temos que defender é o transporte público. Se defendemos o transporte público, teremos garantido no futuro, cando menos para as próximas vindeiras décadas, que todos nos poidamos desplazar. Se defendemos o outro, estamos defendendo algo para unha élite que ao mellor nós non estamos nela. Eu, por desgraza ou por sorte, non estou nesa élite na que vou poder gastar cada 3 anos 20.000 euros en comprar unhas baterías novas, porque non me alcanza. Encima sei que cada vez vou ter que traballar máis para ganar o mesmo ou menos. Entón, esa é a realidade. Entón, repensar a sociedade en termos decrecentistas. E que o decrecimento? Pois o decrecimento sería acoplar as actividades humanas, sociais, económicas aos límites físicos e medioambientais do planeta, tendo en conta no territorio no que nos tocou viver. É distinto viver na Galiza que viver na meseta, porque son biorrexións distintas. Por eso, a Rede para o Decrecemento se establece para o Navia, Galiza e o Bierzo, porque é a mesma biorrexión. Tamén podríamos definir o norte de Portugal, non? Pero aí xa sería falar de crear infraestructura organizativa en 2 estados diferentes. Pero o Bierzo e o Navia é esa zona galega que existe en Asturias, non? No Principado de Asturias, pois conformamos a mesma biorrexión. Temos historia común, temos cultura común, temos idioma común, non? E as solucións posfosilísticas van ser similares neste mesmo territorio. As solucións posfosilísticas na meseta van ser diferentes que as galegas. Por que? Porque a climatoloxía, que tamén é outro motivo de fonda preocupación, como ben dixo Xavier neste ciclo, pois fai que haxa problemas distintos e que teñamos que solventar esas solucións de xeito distinto. Na actualidade, se temos frío, damos ao interruptor e temos calor, con electricidade e con gasóleo. Se temos calor, damos ao interruptor e temos frío, con equipo de aire frío, non? Pero iso non vai ser posible cando a enerxía sea tan cara, non, ou escasee tanto, que non nos permita facer iso as clases traballadoras, non? Entón, o decrecemento é acoplar a actividades humanas, as actividades económicas, as actividades sociais, e a eses límites físicos do planeta, eses límites medioambientais, tendo en conta no territorio no que nos tocou viver, e que ademais van procurar maior xustiza social, non? Entre o norte e o sur, porque non podemos seguir con este nivel de vida a custa do terceiro mundo. E que ademais vai suprimir as clases sociais ou noutra situación, cando menos vai reducir as diferencias entre clases sociais dentro do rico occidente. E que ademais tamén vai ter en conta a opinión dese 50% da poboación mundial que sempre se ignorou ou sempre ignoramos o que dixo. Estou a referirme, por certo, ás mulleres, non? Eu creo que o decrecimento é desexável, pois justamente porque nos vai facer máis felices, porque nos vai facer menos esclavos do nivel de vida, e vai nos permitir disfrutar das relacións persoais sin preocuparnos si imos ben vestidos ou mal vestidos. O importante vai ser non pasar frío ou non pasar calor. Entón, vai ser desexável porque a escala de valores
que vai predominar nunha sociedade decrecentista non vai ser material, vai ser de relacións, vai ser de como te comportas cos teus semellantes, como eres bon veciño, como eres boa persoa, e non o coche que tes, non as vacacións os kilómetros que recorres para ir de vacacións. O decrecimento tamén é desexável porque vai crear maior xustiza social, como ben dixen, non? No momento en que deixemos de expoliar o tercer mundo, eu creo que algo mellor nos poderemos sentir. Saber que o noso queridísimo Amancio Ortega deixa de ser multado no Brasil por estar expoliando e aproveitándose do traballo infantil, eu creo que sería desexável, non? Entón eu creo que é desexável que nós nos deixemos de beneficiar de xeito indirecto desa expoliación e dese esclavismo que fan as multinacionais occidentais no terceiro mundo. Eu creo que tamén que o decrecimento é desexable porque vai evitar que nesta situación de cambio de paradigma que se está dando se establezcan sociedades ecofascistas, é dicir, o que dicía, que se establezcan sociedades que son bios, pero que discriminan, que marxinan a grandes camadas de persoas que as pode levar incluso non só a pobreza enerxética, senón mesmo a pasar fame. O descrecimento é tamén desexável porque é o único que pode evitar a extinción da especie humana. Se seguimos correndo cara ao mesmo precipicio do consumo voraz do noso planeta sin importarnos a contaminación, evidentemente teremos un cerebro colectivo igual que as levaduras da cervexa ou do viño. Sabéis que as levaduras teñen un crecemento exponencial que cada 12 horas se duplican, pero o feito da súa vivencia é consumir azúcar e desprender CO2 e alcohol. O alcohol é un veneno para as propias levaduras, pois elas non son capaces de poñerse límites e medran hasta que o consumen todo ou morren pola presencia do alcohol. Nos é desexável que sexamos máis conscientes e máis intelixentes colectivamente e non destruamos o único planeta no que podemos viver. Non existen outros planetas no que podemos viver, non se sabe da súa existencia e é imposible materialmente chegar a ningún outro planeta no que sexa posible viver sin estar metidos nunha pequena burbulla de plástico ou de metal. Creo que o decrecimento é desexável porque a sociedade posfosilística vai ser construída desde abaixo, ten que ser construída desde abaixo e ten que ser debatida. Como ben dicía, somos animais sociais e, polo tanto, a nosa conduta obedece a aquelas cuestións que consideramos que están ben ou que están mal, que son boas ou que non son boas para o conxunto das outras persoas. Non somos animais irracionais. Eu son capaz de expresar as miñas ideas coas palabras. Incluso son capaz de expresar os meus sentimentos coas miñas palabras. E iso é desexável. Iso permítenos construir sociedades complexas, pero ao mesmo tempo tamén permítenos saber o que os demais pensan e saber o que os demais sinten e o que os demais desexan. Esa é a gran diferencia para mí que podemos ter con outros animais. É necesario xustamente que a palabra tome o centro da nosa construción posfosilística. Creo que se asumimos o decrecimento xa non como algo desexável, senón como o único camiño que podemos tomar a día de hoxe por os límites que dicía antes enerxéticos, por os límites de materiais, por as cuestións da urxencia climática, se pensamos eso, creo que é imprescindible que o decrecimento forme parte da axenda política e temos que introducir o decrecimento, as propostas do decrecimento na axenda política. Se non facemos iso, corremos o risco de que ao final simplemente sexamos unhas persoas loables, que temos un discurso bonito, pero que ao fin e ao cabo non somos capaces de construir nada. E aquí eu creo que hai dúas posibilidades de facer isto. Unha delas sería que copiar un pouco o movimento feminista que se deu a nivel mundial e que de xeito transversal introduzcamos xustamente todo o debate, todas as propostas decrecentistas
na axenda política, nos distintos partidos políticos, para que eles se vexan abocados a tomar decisións que vayan no bo camiño, non no camiño contrario. Hai que dar o debate en contra da ampliación do porto do Prat, por moito que algúns cataláns pense que eso vai en contra do catalanismo, da súa soberanía, etc. En Cataluña existen catalanistas, existen soberanistas que son decrecentistas. É necesario dizer que non é bo ampliar os aeroportos, que non é bo ampliar as infraestructuras de longo percorrido, que xustamente o que temos que hai que centrarnos no próximo, no local, que a actividade económica ten que ir por aí, as famosas serras do decrecemento, non? E remato xa, lendo xustamente, porque o que vos veño a dicir, o que vos estive dicendo máis ou menos, é o que aparece no libro dos que teis aquí a venta, se o queréis levar, que aparece no libro todo isto do primer congreso de crecemento, no congreso constituinte que tivemos en Ferrol, non? E onde xa un pouco intentamos perfilar pois o que queríamos facer, non? Na páxina 19, remato xa, leo textualmente o que decíamos no ámbito de impulsar o decrecemento na sociedade. Desde a Rede para o Decrecemento temos que traballar por recuperar o espírito colectivo parroquial de debate, toma de decisións e acción de xeito colectivo. Este espírito colectivo e de autoxestión ten que renacer nas parroquias do rural, a vez que traballamos por implementalo nos barrios das cidades e vilas. Hai que apostar por implicarse na creación de centros sociais, cooperativas de consumo, cooperativas para a educación, sanidade alternativa, e tamén o mantenimento material e social da propia parroquia e o barrio, e promover o cuidado afectivo entre a veciñanza. A autoxestión de grupos de consumo, de cooperativas, de feiras de proximidade, de centros sociais, de festas populares, de moedas locais, de sanidade preventiva. Ten que ser unha prioridade do traballo de base da rede, xa que o colapso da nosa sociedade irá en aumento e é preciso a visualización dun modelo alternativo que sirva de reflexo para o conxunto da sociedade. A protesta e a reivindicación son necesarias e deben alentarse, mas se non somos capaces de xerar alternativas reais, a toma do poder de se producir fracasará, porque non seremos quen de deter o colapso civilizatorio no que estamos inmersos, e a non ser quen de impulsar unha alternativa real de futuro, xeraremos frustración colectiva que se volverá en contra do que defendemos. A necesidade dunha visión decrecentista para o futuro da humanidade é que se visualicen as nosas propostas e solucións como unha emenda á totalidade ao capitalismo e ao modo de vida occidental unida ao compromiso de traballo en modelos de autoxestión e de defensa da democracia participante, ten que ser o ADN do noso activismo social. Temos que traballar por introducir as nosas reflexións no debate do conxunto da sociedade, aproveitando a nosa capacidade de traballo e todas as fendas que ten o sistema, estando dispostos a interferir e participar nos procesos electorais locais coa finalidade de facer visible a nosa análise e as nosas propostas, defender unha xestión decrecentista dos concellos que impulsen a economía de proximidade, a sanidade preventiva, o empoderamento da visión ecofeminista dun xeito transversal, a participación directa da veciñanza na toma de decisións e na xestión dos recursos e bens dos concellos vai ser o revulsivo social que precisa a sociedade actual, que carece de referente alternativo. A Rede para o Decrecemento non ten vocación de partido político, mas isto non significa que os seus integrantes non deban participar activamente na política representativa local como un xeito máis de axudar a que se visualice un discurso e unha praxe diferente que lle permita a xente visualizar un futuro diferente e viable. Esta participación poderá ser de xeito directo con organizacións claramente decrecentistas ou dun xeito indirecto, introducindo parte dos nosos postulados nos programas de organizacións que non sendo decrecentistas tampouco reneguen abertamente do noso ideario. Remato xa facendo unha reflexión, unha a respecto da pandemia. Canto non cambiaron o noso comportamento diario as decisións que tomaron un grupo de persoas que se chama goberno, asesorados por supostamente técnicos ou non asesorados, pero canto non cambiou a nosa actitude de xeito radical en poucos días. A segunda reflexión é aquelas persoas que vivimos
aquela famosa Noite Vella, donde o día 1 de xaneiro estaba prohibido fumar en locais, dentro. Como foi que esa mesma noite, porque quedou moi grabado, eu non son fumador, nunca fun fumador, esa mesma noite deronse as 12 campanadas, as 12 badaladas, e a xente saiu á rúa fumar. A capacidade que temos, ou que esta sociedade se articulouse dun xeito, que as decisións políticas son a veces mayoritariamente respetadas, a veces tamén son mayoritariamente combatidas, pero as decisións políticas son en boa medida respeitadas. Por iso é importante que o decrescimento forme parte do debate político. Eu convido-vos aos militantes dos partidos políticos a que introduzcáis o debate, sexa cal sexa o vosso partido político, e aquelas persoas que queiráis participar no ámbito local, xa sexa con partidos decrecentistas, xa sexa nos vosos partidos de sempre, xa sexa en agrupacións electorais, introducir o debate do decrecemento. É imprescindible que se diga a Abel Caballero que Vigo non é máis bonito por moitas luces LED que poña, que non é máis bonito destruindo os poucos árboles que temos, que é justamente o contrario, que necesitamos cidades humanas, máis humanizadas, que necesitamos máis boa veciñanza e menos parafernalia electrónica, menos parafernalia tecnolóxica, porque, como xa dixen, o que nos fai felices é relacionarnos entre nós. Grazas. Bueno, despois destas dúas maravillosas exposicións, vamos a empezar a facer un debate participativo, como se falaba neste caso de alternativas e solucións, pois aportar ideas e propostas e comentar un pouco este tema. Quería recordarvos a todas as persoas que non podeste seguir todas as conferencias, que xa me acaban de confirmar que están colgados os vídeos das conferencias anteriores en YouTube do Ateneu, de Ateneu Atlántico. Entón, que aí podedes acceder ao enlace e, bueno, hai moitísima información contida nesas conferencias e nesos debates que será de interés que vos poda axudar a entender e a formarvos un criterio sobre moitas cousas. E agora, pois, adiante, donde empeza a primeira suxerencia? Manolo Garrido. Sí, vou quitar o botón. Boa noite. En primeiro lugar, agradecerlle ao Atlántico, ao Ateneo Atlántico, estas jornadas moi importantes. E os ponentes, eu son Manolo Garrido, fundador fai 21 anos, un folletiño dun trítico que vos entreguei a entrada, que estedes interesados, votou 3 ou 4 personas que viñeron tarde, polo paso despois, non pedide, un proxecto que vai na línea do que leches ti, que era como consumimos de outra maneira respetuosos co medio ambiente. E falando de Vigo, eu reivindico, xo reivindiquei na mostra do posible, ben alto, reivindico aquela bombilla que existía na República Democrática de Alemania, que non se fundía, que era permanente. Eso desapareceu. Eso vai ao fío do tema enerxético, non? E por que digo isto? Porque, efectivamente, o tema do elemento do consumo é un elemento central. Desde que nacemos, temos unha actividade de consumo. E hai que reivindicar agora tamén na línea do mostra do posible as 4 R's, o de reducción, reutilización, reciclaxe e agora recuperación de moitísimas cousas que tiramos. Eu só era para dicirvos que existe ese proxecto, que nos adiantamos un pouco, creo que acertamos, e que, bueno, os animo que o apoyedes, que consumades aí, que nós temos unha relación que pertenecemos á rede de comercio xusto a nivel mundial, que tampouco vai na relación esta de manter unha relación humana amigable con outros povos do mundo e non explotados, como se aproveita o momento capitalista de Europa, precisamente as materias primas a partir da conquista da América, fundamentalmente, non? Que alguén dice, coño, que nos devolva o que nos roubaron. E entonces, dito isto,
hai moitos temas en riba da mesa. Un que acaba de finalizar, que é COP26 das Nacións Unidas, o tema do clima. Quería preguntarche a ti, compañeiro, que che parecen as conclusións, e ti, Abaira, te quería preguntarche se o capitalismo, que sempre fala de crecemento, é compatible con o desenvolvemento da humanidade. Queres saber que penso da COP? Bueno, eu creo que foi un fracaso, non? Como todos os 26 encontros. Me escoitades? Sí. A ver, eu non me esperaba máis, a verdade, non sei que contestar, está clarísimo. Eu non sei se eles podían ter outro resultado diferente, non? É como pedir a meter un mono e un peixe a subir un árbol. Eles son peixes, non poden subir árboles. Non veo como a xente que estaba na COP, as persoas, os poderosos, podían ter un debate digamos alternativo. O que se falou é o de sempre, tecno-optimismo, a tecnoloxía nos va a salvar. Non sei, eu teño un pouco unha idea un pouco pesimista do tema da COP. O que sí, para enganchar o que dixo Miguel Anxo, eu non creo que esta transición va a ser pacífica. Eso temos que tenerlo moi claro. Non veo como esta transición hacia un modelo decrecentista pode ser pacífica. Aí o deixo, sabes? Estou de acordo en que a evolución da tecnoloxía non é determinista. Un compatriota teu fai unha teoría sobre a evolución da tecnoloxía, Basalla, na que di que é como a evolución das especies, non? Por certo que hai tecnoloxías que chegan ao seu punto do máximo desenvolvemento e son estupendas e aí están e se permanecen. Un exemplo pois é o martelo que leva inventado non sei canto tempo, non? Entón a pregunta é, fai falta outra tecnoloxía? En ese caso, como se condiciona a aparición dunha tecnoloxía? Non é a evolución da tecnoloxía non ten un grado de autonomía que impide que nós podamos votar que tecnoloxía ten que aparecer? En Galicia, de repugnante, apoyando Ence, apoyando la industria del eucalipto. Entón, eu creo que é un debate que tenemos que meter máis na esquerda. Hai xente de Comisión Obrera. Perdón, tiene la palabra. Despois. Vou a ser moi breve, porque sí que iba a falar do tema do transporte, para poñer sobre a mesa unha anécdota, que entón fomos varias persoas dese colectivo a ese grupo de debate. Evidentemente, falamos de que Vigo é unha cidade espeluznante desde o punto de vista do uso do coche, de pouca movilidade de bicicleta, de que non ten rede de cercanía. E no debate, que supostamente era participativo, é certo que as persoas que o levaban estaban, bueno, en principio só tiñan que recoller o pulso do que pensábamos a cidadanía, pero de cando en vez introducían a cuña de o coche eléctrico aquí, ou para repartir determinadas mercancías o coche eléctrico, e era como se nos quixeran levar, non? Encamiñar un pouco cara aí, ainda que, bueno, certamente non fomos cara aí, pero eu creo que a cuestión dos lobbies, quizáis, non? O sea, cando falas de meterlo na agenda política, eu creo que na agenda política están os lobbies, e que, evidentemente, incluso cando se tentan facer cousas participativas, que temos que ter tamén moito cuidado de como se están a facer esas cousas e do pulso, non? Que se está tomando a sociedade, que está tamén moi sesgado, non? Por falta a veces de información, en como se realizan este tipo de actividades, e porque hai intereses tamén detrás en que saian unhas conclusións e non outras. E de feito, un exemplo que se pode usar en Vigo, que usaches moito o exemplo Miguel Anxo das luces, pero creo que o exemplo do tranvía é
é un exemplo bastante evidente de como en Vigo remataron os tranvías, é un sistema de cercanías impresionante en 1968 e agora temos un caos para movernos por esta cidade que realmente non, ata que punto cando a pregunta é necesitamos nova tecnoloxía, eu creo que necesitamos plantexarnos, non, de cousas fallamos, facer un análisis de que cousas fallamos nas últimas, bueno, non sei, desde da revolución industrial, en que cousas fallamos e que cousas podemos mellorar facendo un pouco de visión longitudinal. E tamén agradezo a visión de xénero que puxete sobre a mesa. Eu creo que tamén no eido do transporte e no eido en xeral, non, do envejecemento, hai que poñelo sobre a mesa porque o acceso a determinados bens evidentemente está cruzado con clase social, pero evidentemente con xénero. Cando falamos do acceso, por exemplo, a mobilidade do coche eléctrico, eso está totalmente cruzado por cuestións tamén de xénero, non? Que as mulleres, sobre todo, somos usuarias de transporte público. E penso que, como ese, non? Hai que estar como moi atentos a ese debate entre introducir na xenda política, ao mesmo tempo que os lobbies xa están introducidos, e a ver como nos venden esta expresión, non? De como nos venden un pouco esa participación da cidadanía e como se está a facer. Eu, a verdade, que quedei un pouco preocupada despois dese debate, non? En 1960, a comunicación entre Coruña, cidade e Carballo, que dista non sei cantos kilómetros, 60, 70 kilómetros, mira algo máis, non? Non sei cantos kilómetros son exactamente, non? Nunca reparei nisso, sobre todo porque non vou por autovía, non? Facíase el trolebús. O trolebús era un autobús conectado con unha catenaria, non é eso suprimir de todo, é dicir que hai alternativas colectivas eléctricas, pero queremos vender o coche eléctrico. Enlaza un pouco coa reflexión que facía vostede antes na seguinte liña. Non debemos diferenciar sempre tecnoloxía de enerxía. Non, a tecnoloxía é unha cousa e a enerxía é outra. A tecnoloxía é inventar o coche, pero a enerxía é a que proporciona o petróleo. Se confundimos as dúas cousas, erramos. Se pensamos que vamos solventar o problema enerxético con tecnoloxía, erramos. Porque non hai ninguna tecnoloxía que invente enerxía. Inventa unha máquina que produce electricidade. Non. Home, podes producir electricidade cun eólico, pero aproveitas a forza do vento. Podes producir electricidade con hidróxeno. Ou podes producir hidróxeno con electricidade, que é isto do hidróxeno verde. Enerxético. Necesitamos outra fonte enerxética para producir electricidade. Necesitamos unha fonte enerxética para producir hidróxeno, sexa verde, sexa marrón, sexa tal, porque o hidróxeno de pega podemos producir de carbón e de petróleo, non? E todas estas cosas. Entón non confundamos a tecnoloxía coa enerxía. Se temos unha crise enerxética, non a imos solucionar con tecnoloxía. A capacidade mundial de produción de electricidade non chega a abastecer o consumo enerxético mundial nestes momentos, enchendo o planeta de eólicos. En Asia que hai os primeiros estudios dos ventos, das correntes dos ventos, de que xa levan 3 décadas e están eólicos, o vento descendeu entre un 20 e un 30% nesa altitude de 100-200 metros. Eso significa que se inzamos o planeta de eólicos, tamén esas correntes de vento, a ver que pasa con elas. Non é sempre unha cuestión de que morran os paxaros, e que ao millón a meseta se vai quedar seca e que xa non nos chega nada. Se enchemos a Galiza de eólicos 200 metros, significa que os muiños, que os montes son 200 metros máis altos. Entón, esa cuestión. Despois hai outra fundamental, ter claro que o gran avance tecnolóxico que se deu desde 1750 non é porque desde 1750 sexamos máis intelixentes, senón porque había enerxía abundante e barata e, polo tanto, podemos dedicar moitas persoas a pensar, a investigar e a facer probas de todo iso. Si antes do 1750 a inmensa maioría das persoas estaban para abastecer as cuestións básicas e fundamentais de que se basaban no sustento da vida, a alimentación. E había que dedicar moitas horas á alimentación. E as persoas que se alimentaban ou as sociedades que se dedicaron a investigar e tiñan os seus filósofos e os seus pensadores, tiñan esclavos. Antigua Grecia, Roma, Egipto, tiñan enerxía porque tiñan esclavos. Porque unha persoa é máis eficiente enerxéticamente que un burro, que un animal de tiro. Comemos menos a hora do que producimos. Encima temos psicomotricidade fina e entendemos ordes complexas.
Entón eu creo que iso é importante telo claro para saber que ese paradigma, ese rollo de que a tecnoloxía nos vai salvar, e que nos vai salvar os planetas, e que vamos coller un meteorito aí e o vamos ter para aquí, bueno, eu sou un gran aficionado á ciencia ficción, trabajo de todo, pero unha cousa é que me gusta a ciencia ficción, e outra cousa é que pense que vamos a habitar Marte, que nos vai solventar o planeta, que vamos a solventar o tema Marte, a nave máis lonxana que está e non sei, do sistema solar, así que Siguiente pregunta. Eu quixera facer unhas observacións. Primeiro, agradecervos todas esas reflexións que fixestes que a mí me fixeron, a mí me fixeron pensar moito, e darlle voltas a unhas cousas que estou dando voltas de hai moito tempo, por temas de tipo profesional e por temas de tipo personal tamén, cidadán. Vos falastes da dificultade que teñen algúns sectores da esquerda, non só da esquerda, da dereita, do centro, de todas partes, en asumir, digamos, os postulados do decrecemento. A mí non me extraña, pensando que na esquerda, especialmente o populismo, o ben, a mesma, digamos, pensamento productivista do século XIX e XX, é dicir, estamos falando do capitalismo, do socialismo, dende o punto de vista do que é a organización da produción, estamos falando do mesmo, que ainda que os medios de produción eran de tipo privado nun caso e de tipo teóricamente social. Pero, bueno, non me extraña, pero hai unha cousa que a mí me preocupa, que eu supoño que é unha teima personal, pero que creo que pode explicar un pouco as dificultades para poder facer avanzar un discurso como este, que no fondo podíamos pensar, e nisto vou a ser un pouco provocador, podemos pensar que este discurso de crecemento é un discurso colonial, no sentido de que é un discurso producido por o home blanco nunha sociedade desenvolvida que di, bueno, nós chegamos a este punto e ti, muller negra que vives en África, non tes dereito aos servicios básicos e as infraestructuras de educación, de sanidade, todas esas cousas, porque eso significará poder, crecimento dos vosos países, non? Entón, claro, isto está no fondo deses medos que pode ter un obreiro de comisións obreiras ou un obreiro que este traballando na central en Ence ou en outro sitio, que é o medo a dificultade económica, o medo a non ter recursos, o medo a que, bueno, decrecemos, pero como decrecemos? Porque, se non me equivoco, o tema da charla é despois que, é dicir, bueno, vamos a ver, estamos nunha situación na que realmente o que temos que pensar é un dos temas que nos debe vos apuntastes aí un par de asuntos que nos debe preocupar é como podemos xestionar no concreto eso, porque claro, nós podemos desenvolver ese tipo de discurso na nosa sociedade rica, repito, rica, avanzada, e non de tranquilidade eso, na nosa sociedade rica e con recursos, pero sempre vai, incluso na nosa sociedade, sempre van a haber grupos de población que van a ser, digamos, como se di agora, deixados atrás, é dicir, que van a sufrir as consecuencias do decrecemento. Entón, eu penso que ese é un dos temas que se deben de abordar dun xeito serio, é dicir, como se xestiona todo isto, porque dentro desa xestión está o tema político. E despois, outra observación, o capitalismo do decrecemento xa está empezando a tomar posicións, é dicir, hai xente que ten unha visión do futuro de cando xa o planeta se agote, no que unha élite moi reducidísima vai ter acceso a un montón de servizos e de cousas, e o resto
e o resto vamos a estar metidos nun metaverso donde vamos a ser perfectamente felices, rodeados dunha catástrofe ecolóxica brutal. E iso é o que se está xestando. Entón, quero dicir que son cousas que nos deben preocupar, que teñen que ver ca xestión tamén política, as políticas concretas que se teñen que desenvolver para poder facilitar unha situación de decrecemento. Vale, vou intentar comentar. Eu dixe hai media hora que a transición vai ser pacífica, e me refería exactamente a iso. Con respecto á pregunta de si o decrecemento é algo branco do norte, sí, es exactamente, e añadiría que é unha cosa urbanita tamén, unha idea urbanita. E o que pasa é que con o decrecemento nos últimos, o que é, digamos, os movimentos decrecentistas na Europa xa evolucionaron moitísimo nos últimos, eu diría, 20 anos. Si xa xente como Serge Latouche falaba do concepto de desenvolvemento, que tenemos que relativizarlo, que tenemos que pensarlo como en función colonial, agora xa se fala do dereito dos países que aínda se consideran con niveles de consumo inferiores ao que podía ser unha vida decente, ten dereito a crecer. Xa se fala disso no movimento de crecemento. Xa se fala que non todo o mundo ten que crecer ao mesmo tempo, e que sí hai lugares no planeta que sí ten dereito a crecer. Pero eu creo que a cosa máis interesante non é isto, que sigue sendo un debate noso. A cosa máis interesante de todo iso é que nos países que nosotros chamamos de forma despectiva tercer mundo, hai alternativas ao desenvolvemento e á ideoloxía do crecemento. Non unha, moitas. O ben vivir, o concepto de Ubuntu, e podemos aí falar ata mañá das sociedades tradicionais. Nas sociedades tradicionais son as persoas que andan desnudas na selva. Sociedades complexas, tradicionais, que teñen outra visión do concepto de desenvolvemento económico. Incluso os chinos, o presidente actual, o que pasa é que hai unha propaganda anti-china moi potente, en algunos sentido con razón, xa falan de civilización ecolóxica. E o presidente, no último plan de 5 anos de planificación económica, xa están falando de a necesidade de crear un sistema productivo que sexa compatible con os ecosistemas. Entón, o que pasa é que nós vivimos un pouco nesta burbulla occidental, e tes toda a razón. O que pasa, e aquí se engancha perfectamente con o tema de os traballadores e traballadoras que traballan no ENSE, e que se eu vou ali falando de decrecemento, dicen, ti es o noso enemigo, non podemos falar contigo. Por que? O decrecemento non é un movimento popular. Ainda non é un movimento popular. Por isto eu creo, estou intentando tamén nas charlas públicas a veces evitar a palabra de crecemento e falar de poscrecemento ou falar de ecosocialismo, sobre todo con a xente de esquerda, porque o que tenemos que entender é que para que estas ideas teñan un futuro, para actuar de forma política, temos que crear alianzas y para crear o que Gramsci chamaba hegemonía cultural, ¿no? E non se pode facer entre nós. Hai que involucrar persoas que o mellor non ten perfectamente claro o tema de que va a pasar co meu traballo, e intentar falar de cosas como o que pasa é que se os traballadores e traballadoras se xuntan todos xuntos en contra da propiedade, entón ocupan a fábrica, por exemplo. No, estoy falando de ciencia ficción en Galicia, pero hubo casos en Galicia donde mujeres mariscadoras ocuparon durante días fábricas, proponiendo un sistema alternativo a lo que es la explotación del recurso marino, ¿no? Si se pone deste xeito, a xente que ten tradición obrera e que ten na espalda loita obrera vai entender perfectamente. De feito, as persoas que máis entenden de crecemento, por lo menos na miña experiencia, é a xente no campo, no rural galego.
Se ti falas con a xente de verdade que traballa o campo, entenden perfectamente o concepto de límite, o concepto de equilibrio, o entende. Pero nos como movimento nos falta popularizarnos. Non hai este debate nas fábricas. Por que non o hai? Por que non o hai? Por que non se fala con todo o mundo que ecosocialismo? Que hubo na época dos anos 70. O mismo André Gors non se definía decrecentista. Ainda agora é considerado uno dos pais do decrecemento. Eles falaban de ecosocialismo. O sea, que esta reducción planeada de forma participativa solo é posible si dentro de un sistema socialista. Un socialista non quere decir a Unión Soviética. Socialista quere decir que repensamos a produción que sexa ao servicio das persoas, non? Eu creo que ese é o que nos falta. Falta ser un movimento popular, que non somos, seguimos sendo un movimento urbanita, elitista, eu diría, en moitos casos. Entón, meus compañeros de crecentistas en Barcelona son académicos e viven en Gracia, que non é exactamente, o era, agora non é o barrio obrero de Barcelona. Entón, este é un punto ben interesante. Vamos, disponemos de 10 minutos. Tiene muy breve, una palabra, sí, después tiene una palabra esta chica y luego Guillermo, y ya cerramos. Yo levanté a mano. Entonces, Eso quería lembrar a Dario Sanquadana o libro O Cervo na Torre, que bueno, non é exactamente de crecemento, pero bueno, é unha ficción na sociedade que se ve obligada pues, a tal, e bueno, nas guerras, bueno, é moi entretido, como morreu onte ou antonte, O Cervo na Torre, bueno, é un libro a quen lle guste Dario Sanquadana, a relectura dese libro. tú y después Guillermo. Vale, eu só quería recordarlle a xente, pues, ou informar, se non o saben, que o presidente do goberno de España xa dixo que queren que se produza enerxía eléctrica para exportar, e esa enerxía eléctrica vai ir para Suiza, para Alemania, para que eles teñan coche eléctrico. Aquí o coche eléctrico ten garantizado en España a monarquía española e uns cantos ricos, e os que estamos aquí non vamos a telo ningún. Daremos gracias se podemos pagar a luz da casa, porque non sei se xa o sabedes, pero cada día está máis cara. Entón hai que poñerse en contra dos eólicos, porque ao fin e ao cabo, para empezar, destruyen a natureza. E segundo, é que non vas a disfrutar desa enerxía. Vanche dar un mínimo. Iso xa está todo planificado. Hoxe o alcalde de Baiona precisamente saían nos medios que estaba en contra da implantación na Groba e noutras zonas dos moinhos eólicos, aparte de que dependen das enerxías fósiles para fabricarse e para a maior parte do seu mantemento. Bueno, tamén é verdade que aquí non estamos en contra do coche eléctrico, non? Eu non estou en contra do coche eléctrico, do transporte eléctrico, ni dos molinos eólicos. Depende como vamos a utilizar e para quen. É quen decide. Porque senón parece que alguén entrando aquí é unha pandilla de lutistas que están en contra de todo, ¿no? E non é así. Tenía palabra para esa tamén. Pero, perdona, estaba antes de Guillermo, me parece. Non pode parar ela. Ah, bueno. Sí, bueno, eu quería comentar en relación ao que comentaba o señor sobre o tema do decrecemento, o movimento decrecentista non dá unha solución ao movimento dos traballadores, porque se tú buscas eso, reducir o consumo, en consecuencia reducir a producción, que solución das a todas as persoas que en consecuencia quedarían sen traballo? O sea, cando foron educadas e programadas para buscar un traballo toda a súa vida. Entón, isto para min é a clave da cuestión, non? Que, o sea, que creo que o mellor en movimentos como da renda básica ou outro tipo de iniciativas que hai, dado que a tecnoloxía permite que a produción e que os recursos que se necesitan para a supervivencia e para moito máis se sean facilitados sen moita forza de traballo, pois creo que é preciso un cambio de mentalidade onde o traballo non sea o eixo das vidas das persoas, entón onde haxa outro eixo, como comentabas, pois sobre as relacións sociais, sobre
ou como a convivialidade, ou que ten que haber outro eixo, outra filosofía outra escala de popular para que as persoas aceiten que o traballo, non? Claro, primeiro teñen que estar sostidos económicamente para poder sobrevivir, primeiro de todo. E segundo, cambiar a idea de eu para vivir teño que traballar, esa miña forma de realizarme como persoa. Podo traballar, pero non teño que traballar para gañarme a vida, gañar o pan co sudor da frente. Toda esta filosofía non, para min, choca de frente coa idea do decrecemento, porque por eso o movimento de esquerdas todavía non pode unirse a este tipo de... porque vai en contra da loita polo seu traballo, polo seu... Entón, bueno, era un pouco sobre isto, non? Guillermo. Cando ponemos exemplos, decías Mario, de innovación, de se a innovación é para mellor, hai que poner sempre o exemplo da alimentación. É dicir, casi todas as cousas que son alimentos innovadores son unha merda de sabor impresionante. É dicir, que ese é o mellor exemplo de que a innovación non mellora moitas cousas. Logo outra cousa, eu poño o exemplo, vou a poñer como as tres medidas que toma a cidade, na cidade de Vigo, como prioritarias a hora de facer política nesta cidade, agora mesmo. Unha é a creación de novas infraestructuras fundamentais, é dicir, fundamental esta cidade de crear novas vías, novas tal, desfacer o feito e volver a facer. A Smart City, é dicir, cidade inteligente, onde haya puntos de conexión en todos lados e tal, e que todo este controlado, monitorizado e tal. E a terceira, a potencialización do coche privado. Esas son tres realidades, é dicir, é o modelo de cidade que temos neste momento. Entón, a miña pregunta é que tres medidas podríades cada un dos dous para revertir a situación ou non, a mellor o que acabo de decir é algo moi positivo, estou equivocado, e que tres como eixos principais ou medidas principais teria que ter unha cidade, eu digo a cidade de Vigo porque é unha cidade xa con máis poboación de Galicia, que terían que afrontar como prioridades a hora de dar un salto de modelo. A ver, eu a Vigo que faría é humanizala como cidade, ruralizala. Creo que se Vigo fora unha cidade máis rural sería máis humano. O que pasa é que esa palabra aquí desta cidade ten moi mala fama. Queres que che diga? Pois que iría todo encarrilado con medidas medioambientais, a economía de proximidade. Eu creo que o discurso que temos bastante tal. Outra cousa é que o decrecemento é unha proposta disruptiva, absolutamente disruptiva. É dicir, cando o imaginario colectivo do poder vai cara ali, nos dicimos que hai que ir cara ali. Entón é que claro, dice, non, é que vosotros queréis levarnos cara ao precipicio. Nos dicemos que nos están levando ao conxunto da humanidade cara a un precipicio polo tema do cambio climático, principalmente, que non sabemos que está pasando, que estamos no mes de novembro e tiene que ter vida a 90 km/h porque tiene que estar chovendo a todo meter. Estamos no que estamos. É que este ano non hai problema, pero xa tivestes problemas de auga en Vigo. Hai algunha proposta para solventar o desabastecemento de auga en Vigo? Porque ao ritmo que vamos, Vigo, se tivo problemas de auga tal, en 3-4 anos volvéis a estar sin auga. Toda esa sociedade robótica maravillosa tal, se hai un apagón porque ven un destas cicloxenes explosivas que é un produto climático do cambio climático, que pasa? Paralízase Vigo. Non? Despois, no mundo do traballo, habrá que defenderse dunha vez por todas que temos que ter unha xornada laboral menor. O que pasa é que a xente non quere asumir que ten que gastar, que ten que cobrar menos. Claro, de unha xornada laboral menor, sí, cobrando o mismo ou máis, xa claro. Eu tamén, quero máis dun do bon e menos do malo. Coa mentalidade que ten a xente, non? Eu quero comprar moitas cousas, pero que queres? Ter tempo libre ou comprar moitas cousas? Ese é o de gran debate. Evidentemente, o decrecemento defende xustiza social. A xustiza social significa que a viuda que ten que pagar un aluguer de 200 euros e ten unha pensión de 400 euros,
non ten que facer ningún tipo de crecemento, terá que facer crecemento. Cando defendemos o tema da xustiza norte-sur, evidentemente estamos introducindo o debate de que habrá determinadas sociedades que terán que mellorar, e deberán mellorar tecnolóxicamente, materialmente. Non en todos os sitios se fala de decrecemento, falase de bon vivir en Sudamérica. É que si o coche, é que che son horas de traballo, que si compras un teléfono móvil último tal, son horas de traballo, son horas que perdes traballando. O mellor era moito mellor estar tomando sol, rascando a barriga ou falando cun amigo, namorándose e desnamorándose, peleándose e deixándose de pelear, que é o que nos fai humanos. Eu creo que por eso son propostas disruptivas, non? E claro, todo iso ten que vir unido ao cambio de valores, pero os cambios de valores teñen que vir xa, porque a sociedade que temos, o modelo social, o modelo económico non se sostén. Eu creo que aí é a gran diferencia que temos o decrecemento galego co decrecemento do resto do planeta, ou parte deles, non? É que nós somos profundamente materialistas no aspecto en que decimos o decrecemento non é unha opción, é o camiño que nos toca coller neste momento por os límites físicos do planeta, non só os medioambientais. É que non se pode seguir medrando, que vai haber apagóns de electricidade na cidade de Vigo, se non é este inverno, que non será, vai ser dentro de 3 ou 4 invernos, porque non vai haber gas natural, que é o que establece a posibilidade de que o sistema eléctrico da rede eléctrica española sexa estable. Por iso andan tirándose dos pelos co tema do gas natural, que é o que dices, pon a funcionar o tema, e ponse a funcionar e aos 10 minutos está producindo electricidade. Eso non o podes facer cos eólicos, que se non hai vento non funciona. Entón, claro, aí é o tema. É dicir, é o camiño que nos toca. E o outro é o modelo ecofascista. É dicir, unhas persoas encumbradas con coches eléctricos que se producen en Monfero, a electricidade producese en Monfero, e esa electricidade, en vez de alumar a Monfero, que xa pasou un pleno franquismo cos encoros, que estaban os encoros anegando os vales e as casas que estaban aos lados, non tiñan electricidade. Inda hoxe, en Negueira de Muñiz, na provincia de Lugo, hai casas que non teñen electricidade e teñen un encoro ali ao lado. Pois ese é o que queren facernos, queren nos encher o país de eólicos para producir hidróxeno verde para que a maquinaria pesada funcione con hidróxeno, porque non pode funcionar con baterías se falla o gasóleo. E o gasóleo xa hai tempo que superou o pico, por eso lle quitaron as subvencións, por eso empezou a carecer, por eso nos empezaron a decir que contaminaba moito, para que non compremos coches diésel, porque o diésel producese do petróleo convencional. E o petróleo convencional cae todos os anos un 3% con relación, entre 3 e o 5% con relación ao ano anterior. E o fracking, o das áreas bituminosas, todos eses non permiten facer diésel. Ya. Pero en temas de ciudad que se puede facer ahora en Vigo, ven a Pontevedra y ve lo que se está facendo en Pontevedra, o que sea, por lo menos no centro. Quitar coches, simple, se puede facer mañana. Fomentar o teletraballo. Temos tecnoloxía, fomentamos o teletraballo. E a xente non va. Esas cosas se poden facer mañá. Bueno, seguro que se tuveramos un pouquiño máis de tempo poderíamos seguir comentando moitas cousas ademais da vida práctica que simplemente na cuestión de reciclaxe, volver a algúns comportamentos anteriores a todo este desbaraxuste, aforrarían cantidade de consumo de enerxía que sube o costo dos envases e logo do que levan dentro, o sea que pero o tempo obríganos a pechar. Entón, quero, en nome das dúas organizacións que levaron isto adiante, quero agradecer a vosa presencia e agradecer tamén a participación de todas as persoas que viñeron como ponentes e nos axudaron nesta cuestión. Recordaros que están os vídeos no canal de YouTube do Ateneo Atlántico. Tamén que no que queda deste mes as actividades do Ateneo son a presentación de un libro o día 24 que cando estabades falando así moitas cousas se me viña á cabeza porque, bueno, pois ten que ver
que a clase media e a clase política española, unha análise moi curiosa e moi diferente do que suele presentarse, e despois eso é o día 24 na EMAU ás 7 da tarde, e o día 30 é o 30, non, Anxo? Temos tamén unha charla sobre violencia sexual. Entrade, por favor, no blog do Ateneo Atlántico, que aí temos registradas todas as actividades que quedan quincenales para facer. Tamén hai algunhas, hai recordo das anteriores, e, bueno, pouco a pouco vanse incorporando as novas actividades. Se entrades no blog, estaredes sempre o día do que estamos a facer. Vale? E, bueno, nada máis. Se alguén quere deixar o seu correo electrónico para seguir conectado coa rede, pois é o momento, vale? Ou tamén